E no concello de Cartelle tamén o pasaron moi ben esta tarde. O oso de Sande despertou do seu letargo invernal e fixo correr a todo humano que atopou no seu camiño. E non eran poucos, porque esta festa atrae cada ano a máis xente. Cun sol que anticipa a primavera, sae o oso de Sande da súa hibernación. Para min é un orgullo por o traxiste todos os anos. A mí gustame, o poño sábado e o martes de carnaval. Antes de arrincar, baixo a mirada espía dos cativos, o oso recibe as instruccións do domador. Ahora o que lle estou dicindo é como vamos facer, por onde vamos salir. Vamos salir e vamos intentar correr, intentar que a xente corra. Para que a xente se poida tirar máis fácil, porque se a xente está parada é moi difícil tirala. El por encima só ve por o fuciño, non ves? Só ve por o fuciño, ve moi pouco, só ve enfrente, non ve aos lados, entón ten que ir correndo e facendo, tirando a xente como pode. Unha das singularidades desta festa é o que lle chaman a sopa da pedra. A pedra bota toda a tarde no caldeiro, está toda a tarde cocendo, pero non se dá pasado, gárdana dun ano para outro. De todo, verduras, cocemos unha galiña, cocemos un poquinho de todo. O auténtico sabor é a pedra. Outra das singularidades é o espazo, unha fermosa carballeira onde se asentan as antigas adegas de Mogos. Tristemente a xente máis maior foise, xa non veñen tantos, pero houbo xente que si o recuperou e finalmente o entroido ten estas cousas e finalmente, bueno, pois aí houbo xente que a recuperou e o entorno é super bonito. E por suposto que non falte a música.